Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe teño a enorme satisfacción de ler uns parágrafos dun delicioso relato que Alexandra Alfaro Pérez desde Nigrán regálanos no número 15 da nosa revista. Alexandra é unha nova escritora, primeiro premio de relato curto Carlos Casares no Camiño das Artes, coa que teño o privilexio de compartir espazo no grupo Nós a xente do redor. O relato que esta nova escritora regálanos titúlase Máis que froitas, do que vos leerei a primeira parte para que vos, coa revista nas mans, gocedes do resto. Grazas, Alexandra. Más que froitas. Había unha vez unha nena de 9 anos chamada Uxía. Era unha nena traballadora, gustáballe ler, encantáballe a froita, descubrir cousas novas e sempre levaba un colgante feito de froitas que lle regalou a súa nai. Uxía vivía no campo ao lado dun bosque cheo de froitas, co seu irmán Antón de 6 anos, que era un pouco torpe, despistado, moi traballador. Non lle gustaba a froita e encantáballe as chuches. E a súa nai, chamada Olalla, que case nunca estaba na casa porque tiña que traballar. Entón Uxía e Antón quedaban cos seus avós. A nai traballaba de costureira e o seu local era un que estaba ao lado do bosque. Facía moitas cousas fermosísimas e era moi creativa. Só traballaba ela, pero sempre deixaba a todos os clientes satisfeitos. Unha vez Uxía e Antón tiveron que estar ata a tarde na tenda da súa nai e cando Olalla foi ao cuarto traseiro a coller máis material, Antón tropezou co estante dos fíos e abriuse un pasadizo secreto. Como aos dous irmáns lles gustaban as aventuras, non dubidaron en entrar. Canto máis se adentraban ao pasadizo, facíase máis e máis pequeno, ata que chegaron a unha porta. Abrírona con sixilo e viron unhas froitas falando e dicían: queridos amigos, terminade ca vosa revista nas mans este delicioso relato. Grazas, Alexandra.